Gracias, benvidas, benvidos. Gracias, benvidas. Benvidas, benvidos a Olan Robert, gracias por estar aí. Veña, vámonos, vámonos, que sea martes, que rápido chegou o martes, Dios, ainda parece que non se acabou o lunes e xa estamos a martes. Que maravilla, benvidas, benvidos. Vamos falar un día máis dos precios. Todo está carísimo, verdad? É terrible, E os que temos cartos ainda menos mal. No, está moi caro todo, está todo carísimo. Encima, a culpa é nosa dos medios, sobre todo na televisión, que dicen subeu todo muchísimo. Entón, claro, hai xente que ve eso e di vou subir eu tamén. Claro, porque subeu todo, pois eu vou subir tamén. E ao mellor un tío que ten ali 10 trailers de leña, que levan ali 10 anos, dice, pois vou subir a leña tamén, e a tomar por saco. Pero se xa tiñas aí, bueno, pero como subeu todo, eu subo tamén. Claro, que é o problema. Claro. Sí, a televisión dice que sube todo, acaba subindo todo, porque a televisión pono sempre en compromisos. Eu teño un tío meu que chamaba Zocas, tiña un restaurante, tiña un bar, non, toca este meu tío Zocas, ainda vive, sí señor, tiña un bar ali en Celeiro, na Casa do Mar, tiña ali un bar, entón a muller estaba vendo televisión e dicía na televisión, en las próximas rebajas, cada español gastará 300 euros. E dicía meu tío, como pode saber o Corte Inglés? A xente que canta roupa vai comprar e eu non teño cojones a saber cantos croissants me van pedir mañá. Moito lle jodía. Moito lle jodía a mellor comprar 6 croissants e ver que quedaba un ali, que quedaba un que non se podía aproveitar. Bueno, os precios están carísimos, pero tamén hai que saber, para saber se algo está caro ou non, hai que saber o seu prezo. Por eso nós, neste programa tan didáctico e pedagóxico ao mesmo tempo, nos gusta enseñarvos a vos o que valen as cousas. Pois hoxe, público de plató, todos atentos, intentaremos adiviñar cal é o precio xusto desta carretilla. Dios. Isto creo que se colle por aquí. Dios. Acórdame toda a miña infancia, Non me riades, Eu tiñalle pánico a isto, Eu andaba con ela así para que non me cargaran, aí va. Andaba así. Bueno, pois, unha carretilla normal que pode haber en calquer sitio, en calquera ferretería, pero, atención, cal é o precio xusto desta carretilla? Adiante, Primitiva. O descubrimento deste invento remóntase ao ano 200 a.C. na antiga China, pero perfeccionouse aquí, en Galicia. Vigorosa e polivalente, a carretilla vale para transportar patacas, cuñados borrachos ou incluso para montar cestas de Nadal no seu interior. Pero saberías cal é o seu prezo xusto? No. Pero tens que poñer o peso para diante. Aí, claro. E os pés aí nos escalapiés. Non tes aire na roda. Roberto, non hai aire na roda. Pinchou. Piano lungo la tarde per un coche dei giochi. Llegando allí come abitando i poli. Precio xusto, exacto da carretilla. Deixame o micrófono por aí, non? O que adivina o precio xusto, evidentemente, leva a carretilla.
É boa esta carretilla, é boa, E eu sei o precio xusto. Non ten decimales, vai por euros. Que tal? Como estamos? Sentados. Preguntaches como estamos sentados. Sentados? Como te chamas? Chámame Alberto. Alberto. Vamos a intentar que fague os chistes, Alberto. Alberto, miras algunha vez unha cartilla así de cerca? Tan de cerca? Si yo... Canto lle calculas tú, máis ou menos? Con chofer ou sin chofer. Tuve suerte, non fixei, Más ou menos. Más ou menos, non, precio xusto da carretilla. 190. 190, Euros. Que, por favor, Alberto, fíjate ben que non leva nada dentro, que vai vacía, Non leva nada. 190 non, é moito, non? Non sei se é moito ou é pouco, 190 para unha carretilla desas, non? 80 euros. 80, Aí está a amarilla, que antes non había, verdad? Antes eran verdes. Na miña época eran verdes, Andaba moi ben a verde, Sí. E depois viñeron as que son como galvanizadas, e agora esta amarilla que vai moi ben, porque bache con calquera roupa. Claro. Canto dixeche? 80. 80. Non é 80, verdad, mo? Non é 80. Non é 80 e pode dicir se é máis ou menos? Non digo nada. A ver, é unha carretilla, isto... Non. Usted ten un carretilla na casa? Non teño. Non ten, bueno. Ten que, ao mellor, por calquer motivo, ten que Sí. enterrar un cadáver ou algo e non ten... 90. non hai que movelo. Pero canto lle calculas tú que pode haber a carretilla? 90. 90, só dixeron, non? No, Dixeche 90? 80. 90, non é 90, Eu non sei se é máis barato ou máis cara, non? Tes carretilla na casa? Sí. Tes unha na casa, pero xa ten a mellor... Pero non como ese. No, isto é moi boa, Esta non se... Mira, eu cando era pequeno, a bicicleta pinchábase unha vez ao mes. Sí. Sin embargo, a mierda da carretilla non se pinchaba nunca. Aguantaba iso. Venga, tal. Pero é que é verdad, porque... Ao mellor dicíache tú a nai, vaite ali buscar unha carretilla de leña. E digo, a ver se hai suerte, está pinchada. Pois nunca se pinchou a carretilla. E a bicicleta sempre. A túa ten tempo xa? Sí. Sí. Pero esta canto pode valer? 70. 70. Mira, ten o asa, verdad? Non, a asa ten ergonómica, non? Ten aí dúas. 70, dixeche. 70. Non é 70, pero... 75 din por aí, non é 75. 60 tamén din por aí, non é 60. Como 47? 47 con 95. 47? As que compres por 47, compreches eu todas, No, pero... No, claro. No. Compraste algunha recientemente? No, xa hai tempo. 47 é moi pouco, Anda aí, Que compras hoxe por 47 euros? Nada. Nada. É máis cara de 47, 45? No. El dixo 47, eu dixen máis cara de 47, Unha carretilla moi boa, 55. 55. É máis cara de 55, Sí, é máis cara de... A nós cobraron ela, sí. Que pasa? Que tamén a nós sempre nos fan. É para Land Rover, bomba! E meten un pouco máis. No, onde a compramos? Porque Compramos no comercio local. nos chinos venden carretillas? No. No, Será o que lles falte, porque... en grandes superficies. Usted na casa carretilla. É do comercio local. É máis de 55, no? Penso que sí. Penso que sí, Pero tampouco 120. Quizá no. A ver, tírelle a ver. 67. 67.
Claro, pero si tes de quedar 70, devolveche 3. E dice, tú deixa os 3. 67 no, verdad, Mon? No, non é 67. Ainda non. No, no, no. Ainda non é un son 67. Non vale 67. Non vale 70. Canto vale a carretilla? 60 no. 62. Toma o micrófono. 65. Tú compraste carretilla recientemente? No, no. Non me tes pinta de andar ca carretilla. Ando. Sí? Sí que ando, sí. Anda encima. Como te chamas? Nisio. Perdón? Nisio. Dionisio. Quantos de Dionisio? É que eu tiña Bueno, un máis corto. Non lle quites. Quito. Que pon aí? Paso? Ah, paso que vale. 65, bon, compraba a ver canto vale esa carretilla. O seu precio xusto é de 65 euros. Vou a levar. Leva ya carretilla, leva No. ya. No, que veña por ela. Claro, iba a levar, pero mellor que a veña Que buscar. veña él. buscar ela. Claro. Claro, sí, home. Que veña buscar ela, hombre. Nisio, Claro. Nisio, vente pola carretilla. vai por ela. Un aplauso para Nisio. A ver que tal. Aí, Nisio, dalle unha volta por aquí. Aí. Espera, Nisio. Espera, Nisio. Ven para aquí. Tú sabes como hai que facer se vai cargada e tes que baixar unha costa abaixo? Como se leva? Ole! Señor! Sí, señor, é verdade ou non? Cando é costa abaixo, aí vai. Ahora que deixache aí aparcada, non fiamos nada. Venga, un aplauso para Nisio. Vamos aí.